mirado que denuncian os veciños do barrio de Bandourrío. Denuncian pelexas, tiróns de bolso pola rúa, denuncian picadas nas rodas dos coches, tamén roubos no interior dos coches, ouriños nos portais, din que están nun sin vivir, que levan con esta situación, estos altercados, máis de 10 anos, pero é verdade que dun tempo esta parte, cando antes sempre pasaban polas noites, agora é que tamén estos altercados ocorren de día. Claro, estamos falando para que vos situedes, que non coñeza a Ribeira, do barrio Mariñeiro, ali de Ribeira, que é verdade que cada vez está quedando máis baleiro, hai moitas casas tapiadas e din os veciños que está se convertendo no auténtico paraíso do trapecheo e das pelexas. Bueno, atende de ben, sabe o ben Mari Carmen, unha veciña que o viviu en primeira persoa, porque mirade, ia paseando tranquilamente cando de repente se lle chega un mozo de escuro e encapuchado, non lle deu tempo nin a reaccionar. Tiroulle do bolso, marchou correndo con el e Mari Carmen quedou tirada no chan, mirade. José Ramón, dende a Asociación de Veciños de aquí de Bandourrío, en Ribeira, denunciades a clara degeneración que está a sufrir o barrio, non? Sí, a verdad que queremos trasladar digamos, a preocupación que ten o barrio, porque vemos que nos últimos meses o incremento de delincuencia pois vai en aumento. Antes producíanse pola noite e agora estamos vendo no propio día a día. É verdade que a xente pois está moi preocupada. Durante o día pois vemos máis xente drogodependente pola calle. Hai un par de semanas sufrimos a varias persoas maiores polo método do tirón. O problema dos roubos e xa da presencia de drogodependentes na calle teríamos que sumar o problema real que hai de ocupación de viviendas. Cando ocupan unha vivienda non ocupan para vivir, senón que ocupan pois para facer un punto de droga, o que traería máis penetración de drogodependentes e generando máis problemas. Vostede sofreu un roubo a plena luz do día. Ás 12:30 do mediodía. Tiráronme por atrás do bolso e leváronme. Eu fui atrás del, gritín, para mí non me acudeu ninguén, que ainda sabía que estaba a miña amiga, dixoñeu, Vicente, acúdeme aí. Encapuchado, todo de negro. Iba. Primeiro fui á caixa de ouro xa dar todo de baixo, e despois fui facer a denuncia. Pero dali ás 8 da noite, chamaronme da policía local. Me aparecera o bolso, con todo, menos cos cartos. Bueno, a min o susto non houve, que me sacara 4. Despois desmayíme ao chegar á porta da miña casa, da impresión que tiña, e eu de susto levei unha semana e ainda estou tirando dela. Porque xa ten medo a ir pola rúa. É que agora xa levo o bolso así incrustado. Teñen medo, non? Home, moitísimo, moitísimo, que aquí nunca pasou tal cousa, Eu outro día ainda me encontro con un, miren para ele e dime, que miras? E dixoñeu, mire para ti. E dime, estás doente? Porque che roubaron o bolso. Ela ti porque sabes que me roubaron o bolso. Non serías ti? E foise. Partimos de que, ao ser un barrio de casas individuais, se traslada a todo as nosas casas, aos nosos coches, aos nosos negocios. A mí romperon unha ventanilla do coche a semana pasada o venres entre as 10 e as 12:30 da mañán. Dicíanos que onte paseaba un home encapuchado cun coitelo por aquí polas rúas do barrio. Sí, eso comentaron no grupo. Eu estou pechando bastante antes da miña hora de peche porque xa non quero estar aquí a determinadas horas. Mañá quedamos co Concello. As peticións que temos, solicitar un pouquinho a colaboración de todas as partes, máis presencia policial, por suposto, intentar buscar unha maneira para evitar estes conflitos. Vemos unha persoa que acaba de sair dese edificio. É triste, pero a verdade que sí. Todos sabemos onde están os puntos francos e onde están os puntos que se vende droga. Acabámoslo de ver paseando ahora polo barrio, pois acabamos de ver como salían por aquí os xonquis que veñan a consumir.